Catasós é o nome dunha parroquia e un lugar do concello pontevedrés de Lalín. Moralejo Laso, a partir das atestacións medievais do topónimo, Catasolis, Catasois, Catasoes, propuxo para este nome de lugar a hipótese de que proveña da locución latina capta soles, composta do verbo capio, tratar de coller, atrapar, examinar, e de soles, plural de sol en sol. Faría referencia a un lugar que, pola súa situación, capta ben o sol, mira o sol. Catasós correspóndese co plural do topónimo Catasol, no concello tamén coruñés de Melide, e o Catasol, denominación de 3 aldeas dos concellos de Carballedo, en Lugo, e de Narón e Oleiros, na Coruña. Hai na nosa toponimia outros nomes de entidades de poboación de formación similar, como Catatrigo, Catabois e Catasueiro. En Catasueiro evidenciase o significado desta aldea de Outes, que contén un segundo elemento sueiro que se refire a unha localidade da parroquia de Argalo, en Noia, situada xusto en fronte, ría por medio, e que se albisca perfectamente. Son topónimos emparentados con estes o Catadoiro, a Catadoira e o Cataduiro, todos eles formados co sufixo latino orium, que aplicado a un verbo forma sustantivos que suman ao seu significado o valor de lugar onde, como aparcadoiro, ou obxecto para, como escorredoiro, e tamén está emparentado con catoira, un derivado do verbo latino captare, que, como nos explica Navaza no seu traballo sobre a toponimia dese concello, adquiriu en galego o significado máis común de mirar ou ollar. Así, estes últimos nomes de lugar indican sitios que, pola súa posición, son axeitados para captar, observar e examinar a contorna. Este tipo de topónimos, que en algúns manuais clasifican semánticamente como de posición relativa, isto é, que dan información sobre a súa situación no territorio, relacionanse con outros como Boavista, Belvís, Oviso, Viladesuso ou cos formados polo elemento mira, Mirasol, Miravale, Miramontes, Miramar e Altamira.